A Tradescantia fluminensis é unha especie vexetal de orixe suramericana que se converteu nunha grave ameaza para os ecosistemas de Compostela. Na zona do Banquete de Conxo, a súa presenza xerou un gran problema que afecta á biodiversidade local. Esta planta invasora caracterízase polo seu rápido crecemento e a súa capacidade para formar densas alfombras vexetais que sufocan as plantas nativas. Ao competir por luz, nutrientes e espazo, a Tradescantia impide o desenvolvemento de outras especies vexetais autóctonas, afectando gravemente a flora e a fauna do lugar. A súa capacidade para rexenerarse, mesmo a partir de pequenos fragmentos, fai que o seu control sexa sumamente complicado. Co tempo, pode alterar o equilibrio ecolóxico, transformando áreas ricas en biodiversidade en monocultivos desta planta invasora. Se non actuamos agora, a Tradescantia seguirá estendéndose sen control. Por iso, é esencial que removamos esta planta da zona do Banquete de Conxo. Protexer esta contorna histórica e natural depende de todos. Ao eliminar a Tradescantia, permitimos que as plantas nativas recuperen o seu espazo e axudamos a restaurar o equilibrio natural deste importante ecosistema. A Tradescantia é unha planta de raíces superficiais e os seus talos son bastante fráxiles, o que fai que sexa fácil de arrincar coas mans ou con ferramentas simples de xardinería. Aquí explicámosche como facelo. Localiza a planta. Identificala é fácil grazas ás súas follas ovaladas e brillantes de cor verde clara e os seus talos rastreros que cobren grandes áreas. Arrinca desde a raíz. Só necesitas luvas e un pouco de paciencia. Coas mans ou unha pequena ferramenta de xardinería, agarra os talos o máis preto posible do chan e tira suavemente para desenterrar as raíces. Non é necesario facer moita forza, xa que as raíces son pouco profundas. Revisa e retira ben os fragmentos. Aínda que sexa fácil de arrincar, é importante recoller ben todos os restos, xa que calquera pequeno anaco que quede no chan pode rexenerarse e volver crecer. Deposita os restos nas bolsas. Unha vez arrincada, coloca toda a planta en bolsas para evitar que se esparexa. Non a deixes no chan, xa que pode rebrotar facilmente. Unamos esforzos para preservar a beleza e biodiversidade deste lugar. Manter baixo control a Tradescantia é un paso crucial para conservar o Banquete de Conxo. Únete á acción colectiva para eliminar a planta invasora da histórica zona do Banquete de Conxo en Santiago de Compostela. Necesitamos a túa axuda para protexer este espazo natural e a súa biodiversidade. Súmate e defende a natureza de Conxo.